Boas tardes a todos e a todas. Ante todo, dar as gracias á Deputación por ter elixido Muxía para a realización desta palestra. Tamén dar as gracias a Isabel, a Raquel e a Soledad por participar na mesma, facernos a chega das súas experiencias nesta loita contra a violencia de xénero e máis en concreto desa importancia do traballo en rede. Así que deixo vos con elas e moitas gracias. Boa tarde a todas as persoas que nos están seguindo en streaming. Hoxe non temos a ninguén participando na sala. Estamos en Muxía pechando este ciclo de palestras organizadas desde a área de igualdade da Deputación da Coruña con motivo da conmemoración do Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres, que se celebra o próximo xoves, 25 de novembro. Pero que se loita durante todo o ano e iso é que estamos tratando de lembrar e de escenificar durante todo este mes coa celebración desta palestra hoxe aquí en Muxía, que xunto coas celebradas xa nas semanas anteriores en Arteixo e en Rianxo, pois conforman a programación da campaña de fronte á violencia de xénero con actividades tanto en formato presencial como en liña, e que apelan directamente á implicación dos concellos da provincia e tamén, por suposto, a calquera outra entidade do tecido social, económico, empresarial, educativo que se queiran sensibilizar na loita contra a violencia de xénero. Queremos agradecer ao Concello de Muxía a cesión deste espazo e a súa implicación na celebración desta palestra na que imos contar con 3 profesionais coas que imos abordar hoxe a importancia da coordinación de servizos e profesionais de distintos recursos para mellorar o sistema de atención integral a vítimas de violencia de xénero. Para chegarnos á relevancia da práctica do traballo en rede no ámbito local e en materia de violencia de xénero, contamos hoxe aquí coa presenza de Isabel Muñoz no extremo da palestra. Isabel é licenciada en Dereito pola USC dende 2002, é directora e asesora xurídica aquí no Centro de Información á Muller de Muxía, onde coordina a atención específica a mulleres vítimas de violencia de xénero, proporcionando atención sobre os recursos disponibles, organizando actividades, xornadas e cursos, facendo divulgación, sensibilización da problemática das mulleres mediante campañas e, por suposto, tamén fomentando o asociacionismo e desenvolvendo atención individualizada para as persoas usuarias. En fin, todo o que dá de sí un fin que dentro dun ratiño empezaremos a debullar. No centro da nosa palestra temos a Raquel Mato, que é licenciada en Medicina pola USC, na especialidade de Medicina Familiar e Comunitaria na Unidade Docente da Coruña. Foi médica de atención primaria no Centro de Saúde de Muxía e dende 2018 ata xuño de 2021 estivo como médica de atención primaria en Muxía do 18-21 e agora mesmo exerce como médica de atención primaria no Centro de Saúde de Pontedeume. O sea, que hai pouquiño que a perderon aquí en Muxía. Bueno, hoxe ia a acompañarnos tamén Gloria Porto, traballadora social do Hospital de C, pero finalmente non lle foi posible achegarse por complicacións de saúde. Agardamos que se recupere pronto, se nos está seguindo mandamoslle unha aperta e agradecemos moitísimo a Soledad Zagra Tuñas, psicóloga do CIN de Muxía, que se animase a participar, así un pouquiño a última hora. Soledad é licenciada en Psicoloxía, especializada en Psicopatoloxía e Psicoterapéutica pola USC, doutoramento en Psicoloxía Evolutiva e da Educación pola Universidade da Coruña e máster en Educación de Xénero e Igualdade pola mesma universidade. Ten experiencia como docente e, dende o ano 2002, traballa como psicóloga
no Centro de Información á Muller deste Concello, Muxía, onde colabora en prevención da violencia de xénero, impartindo regularmente formación nos centros educativos do Concello en materias relacionadas coa igualdade de xénero e prevención de violencias e sexualidade afectiva. Algo ni máis ni menos que iso, algo tan importante como iso para empezar a construir outro futuro, non? Boa tarde ás tres, benvidas, moitísimas grazas por animarvos a participar nesta conversa. Sobre o tema que nos ocupa hoxe, pois teño que dicir que en canto lles propuxemos as nosas convidadas esta temática, o interese e a necesidade que existe sobre este tema do traballo en rede é tal que de forma espontánea, totalmente voluntaria e con moitísima ilusión, elas xa decidiron poñerse en contacto inmediatamente. Creo que xa levan un par de conversas previas para preparar esta palestra, pero eu creo que é sobre todo debido a grande necesidade que hai de compartir, bueno, os seus respectivos día a días e encontrar, poñer en común as dificultades para ir encontrando as solucións. Entón, partindo desta necesidade de coordinación, de profesionais e de recursos na atención ás vítimas de violencia de xénero, quizáis o tema require facer unha concreción previa do termo traballo en rede. A que nos referimos cando falamos da importancia do traballo en rede a nivel local na loita contra a violencia de xénero? Isabel. Pois me parece moi acertado que o primeiro que fagamos sexa pois un pouco concretar ese termo, non? Porque non é o mesmo o traballo en rede que o concepto de coordinación ou de cooperación espontánea ou cooperación nun caso determinado, non? Se preguntamos aos diversos profesionais que atenden as mulleres vítimas si traballan en rede, é probable que todos e todas respondan que sí, non? Porque é impensable o desenvolvemento do noso traballo á marxen das outras intervencións, non? Todos e todas traballamos en rede porque nos ocupamos dunha parte do problema, pero aínda así pode que descoñezamos moitas veces as funcións das que se ocupa outra parte, non? Ou incluso non vexamos as liñas de fortaleza ou as conexións con outras intervencións, non? Considerando que a rede, desde o meu punto de vista, comeza con un equipo de traballo, non? E ese equipo de traballo ten que expandirse, ten que multiplicarse, non? Isto é o que fai que se transforme a realidade, non? Unha realidade durísima, como é a violencia de xénero, que afecta de forma moi grave a moitas mulleres e aos seus fillos e fillas, non? Somos conscientes de que a temática que estamos tratando é moi complexa, non? Polo tanto, a utilización do traballo en rede creo que é unha fortaleza, non? De cara a esa transformación, a ese cambio social que require a erradicación da violencia de xénero, non? Os vínculos que existen entre os profesionais e os servicios, non? A través das derivacións que se fan de unha parte da rede a outra parte da rede, baseados nesos protocolos previamente establecidos, non? Non son suficientes, non? Ou eu considero, non sei se as miñas compañeiras o consideran tamén, pero creo que non son suficientes os protocolos. E, de feito, o amosa a resolución recente do 28 de xullo de 2021 deste ano da Subsecretaría do Estado, na que se aproba o catálogo de medidas urxentes do Plan de Mellora e de modernización contra a violencia de xénero, que pon de manifesto a necesidade de revisar, de mellorar esos protocolos de coordinación interinstitucional, non?
Eu penso que que hai que apostar, non, por unhos vínculos entre os profesionais e os servicios que se dirixan máis a comunicación permanente sobre os casos, non? A resolver as interrogantes dese caso en concreto. É dicir, eu penso que hai que incidir máis no detalle, no caso por caso. Hai que evitar as generalidades, non? Non sei se algunha de vos quere engadir algo ao que dixo Isabel, se concordades con ela. Entendo eu así como por poñernos un pouco no voso día a día que percibides, bueno, pois que se fai o que se pode, non? E que moitas veces a atención ás vítimas se pode convertir nun pasa la bola, non? Un pouco efectivamente, moitas veces o que se fai é derivar, non? E parece que con esa derivación parece que se acabou xa o caso, non? E o caso non se acaba na derivación, non? Hai algo máis. E iso é un dos puntos que e despois entendo tamén que Isabel apelaba a que, bueno, a que non se sigan sempre necesariamente determinados protocolos, que miremos un pouco máis as persoas antes de metelas nese caixón ou encadrarlas dentro desa tipoloxía e seguir os protocolos. Para que exista un traballo en rede é preciso que concorran unha serie de requisitos ou de condicións que ás veces presentan algunhas, chamémoslle, dificultades, non, a hora de abordar a necesidade desta modalidade organizativa. Entonces, cales serían eses requisitos e cales as dificultades, bueno, pois máis comuns coas que vos atopades en este voso día a día? Bueno, eu penso que respecto a eso, é un pouco seguindo as palabras da compañeira, non? O traballo en rede é moi importante e os protocolos son fundamentales, pero tamén ten que haber como un pacto previo, un coñecemento previo das persoas implicadas dentro desa rede de colaboración para poder atender ben a unha vítima, non? Unha muller que chega aos nosos servicios vítima de violencia de xénero require moitos organismos ou cubrir moitas necesidades que desde o noso Centro de Información á Muller temos os recursos, pero os nosos recursos son limitados. Necesitamos unha rede de apoio para darlle ese servicio. Entonces, claro, unha rede informal funciona cando ti estás en contacto con persoas de outras institucións e tes un contacto persoal con elas. Pero necesitamos tamén algo protocolizado. Necesitamos que haxa un pacto previo, un compromiso entre as partes e un plan que estableza como unhas normas respecto ao que esperamos que cada un interveña nese caso en concreto, non? Eu creo que hai unha diferencia tamén á hora de protocolizar os servicios entre o rural e o urbano. E permíteme que, xa que estamos aquí en Muxía, en unha zona costeira, rural, un pouco periférica, se cadra, non podemos funcionar da mesma maneira con a cidade. Eso ten ventaxas e tamén inconvenientes, non? Temos a ventaxa, se cadra, de que somos pouca xente, entonces podemos poñernos en contacto directo, incluso telefónico, aínda que haxa unha derivación escrita, que nos consideramos que é importante que haxa algo institucional, algo por escrito que se traslade entre as diferentes institucións implicadas, pero sí que tese a disponibilidade de levantar o teléfono e de chamar a médica de atención primaria ou de poñerte en contacto coas forzas de corpos de seguridade, co cuartel de Guardia Civil que temos aquí, ou o hospital que é de referencia. Entonces podemos contactar con Gloria, que é a persona que non está aquí, que é a traballadora social, que tamén é unha persoa moi implicada. Entón, eso dános unha facilidade. Cal é a dificultade? Pois, bueno, que as persoas son importantes dentro das institucións e as persoas aquí cambian moito. Temos unha dispersión xeográfica moi grande, tamén temos profesionais que están pouco tempo nos servicios, como nos pasou con Raquel, que xa cando estábamos na mesa de coordinación e tiñamos un traballo previo feito de organización, pois mandáronosla para outro lado, e non sempre te atopas profesionais tan implicados, non? Eu quero aproveitar para agradecerlle todo o traballo que nos facilitou,
cando estivo aquí, porque moitas veces é difícil chamar a determinadas institucións, sobre todo os hospitais e a sanidade, parece que é un sitio difícil o que chegar, non? Porque están sempre sobresaturados de traballo, non che poden coller o teléfono nese momento, e a veces necesitamos esa agilidade, non? Cando hai unha persona moi implicada, pois sempre podes tirar deso, porque che chama en calquera hora, e xuntas podemos dar un apoio diferente. Senón, a veces tamén como que revictimizamos. Cando unha muller ven ao noso servicio, nos ten que contar o seu caso, e despois ten que contalo noutro servicio e noutro. Bueno, nós desde que iniciamos a mesa de coordinación interinstitucional contra a violencia de xénero, pois permiteunos ter xa como un protocolo de actuación, sabemos a quen chamar en cada caso cando necesitamos, e tamén nos planteamos que desde o CIN, se é o primeiro vía de chegada da usuaria, da persona que necesita a nosa axuda, da muller que é vítima, pois podemos acompañala ao xulgado ou a facer a denuncia e sabemos a quen dirixirnos en ese, ou levala ao centro médico, sabemos a quen dirixirnos ali. Eso é fundamental que quede claro, e por eso o traballo en rede ten que estar tamén protocolizado. As mesas de coordinación interinstitucional son moi válidas para iso. E onde atopades os maiores atrancos? Así para que, bueno, pois podamos visualizar mellor o voso día a día. Onde están eses atrancos? Vamos a, non sei, o mellor usar un caso tipo que inventemos para poder achegarnos un poquinho máis a iso. Non sei se hai algo... Bueno, podo comentar algo, despois comentamos. Unha dificultade no traballo en rede estamos falando de datos especialmente sensibles e moita xente pois te pon esa dificultade, non traballan en rede porque estamos tratando datos especialmente protegidos, entón é como unha barreira, non? Eso. A carga de traballo tamén. Moita xente di que, bueno, non entenden o concepto de traballo en rede, non? Para eles é unha sobrecarga de traballo, non? Bueno, non ven os beneficios que ten o traballo en rede, non? Algunha das cousas, non sei se vos queredes aportar algunha dificultade, non? Sí, a ver, eu creo que polo que a min me toca, os médicos en xeral e os médicos de familia en particular, creo que estamos demasiado metidos nos nosos centros médicos e nos nosos hospitais. E nós somos médicos de familia, pero a nosa especialidade ten unha coletilla despois, que é medicina de familia e comunitaria. E a violencia de xénero ten casos individuales, pero é un problema comunitario. Non é un problema só desa muller, é un problema desa muller, desa familia, da vila, da sociedade en xeral. E aí nós sí que estamos moi metidos porque temos moito traballo, moita demanda, pero non nos podemos esquecer de que exista esa outra parte. E a min, por exemplo, cando me convidaron a formar parte da mesa de coordinación de aquí, pois me sentí moi halagada e me gustou moito que contaran comigo porque non sabía que realmente podía aportar algo e, bueno, ainda que ao final non puiden chegar as conclusións finais, polo menos sí que me gustou moito poder aportar eso. E creo que nos temos que estar aí e temos que estar presente e temos que formar parte das mesas e temos que saber que podemos aportar moito máis. Claro, a veces a problemática é que precisamente esa, que hai institucións as que chamas e que lle parece que como que eso eles non lles toca directamente, non? Como se non formaran parte da rede, cando, aínda que non fagas unha formalización da rede, a rede xa existe, porque a vítima pasa por moitos servicios, entonces realmente está a mesma vítima creando unha rede que se non nos coordinamos entre nós, pois facémoslle ir de lado a lado contando a mesma historia e terminando pois un pouco sobresaturando, non, a persoa en vez de axudarlle. E, bueno, creo que outra dos problemas do traballo en rede e sobre todo nesta problemática é a formación. Hai moita xente que non está formada para isto e que tampouco ten tempo para formarse ou que non ten as posibilidades ou o interés ou o tempo libre, e a formación é moi importante para ter un punto de vista
correcto de como se pode axudar, non? Para non caer no paternalismo que decía a miña compañeira moitas veces, non? Sí, efectivamente, é que eu creo que algo importante a ter en conta na nosa intervención, non? É que a lección que fan as mulleres vítimas, non? Pois en canto a súa parella, en canto as casas, si queren formular unha denuncia ou non, ou si queren ir a unha casa de acollida ou non, todas esas combinacións, non, que se ofrecen dependendo das circunstancias da muller, creo que é importante ter en conta de que esas eleccións ese camiño teñen que recorrer elas, non? O teñen que recorrer elas. Quero dicir, é que non podemos sustituir, non, esas decisións, non, que a veces elas nos demandan, porque moitas veces nos preguntan como fago, que fago, non? O que farías ti no meu lugar, non? Creo que é moi importante resaltar que nas intervencións non podemos caer, como decía Soledad, no paternalismo, non? Elas teñen que percorrer ese camiño, non? E cando falades de falta de formación nas distintas institucións, entendo que estades falando de persoas que teñen en algún momento que tratar con estas vítimas e que non teñen formación en xénero, polo tanto, bueno, pois falta de algunha maneira pois ou ferramentas ou sensibilidade para chegarse a elas, non? É que realmente hai, a ver, nós estamos nun servicio especializado, pero esta formación, non sei, na carreira de medicina damos formación en xénero. No, polo menos, vamos, cando eu estudiei, que, bueno, ahora xa que agora hai grados e eu estudiei licenciatura, pero, bueno, naquela época, non. E agora, pois, temos un par de cursos online e aí queda. Pero a nivel de medicina de familia en xeral, que eu saiba, non hai nada, solo eso, un par de cursos online. Pero logo tamén, ademais da formación, que ten que correr pola túa conta, pois moitas veces tens que ter un pouco de sensibilidade para e de traballo en rede, non? Do que falábamos antes, de coñecer as outras persoas. Porque eu se tiña algunha dúbida, pois un caso de xénero, non chamaba o CIN, eu chamaba a Isabel, que non é o mesmo. E con Soledad, por exemplo, tamén teño falado varias veces por teléfono, pero, sin embargo, é hoxe a vez que nos poñemos cara. E non é o mismo saber quen está ao outro lado da liña que non. Entonces, bueno, son moitos as pequenas cousas que habría que ir modificando e cambiando. Chama bastante atención esta ausencia de formación e bueno, creo que non debería ser unha escolla, incluso, non? Creo que debería estar vinculado ao desempeño de determinadas profesións. O desgaste dos protocolos e das relacións das persoas, non, que interveñen nesa rede tamén é unha dificultade, non, do traballo en rede. O desgaste do protocolo que si desgasta e tamén as relacións persoais entre os integrantes, non? Eu, por avanzar un pouco na conversa, pero podemos ir tocando que irades, que quería preguntarlle a Raquel como se chega a detectar un caso sospeitoso de violencia de xénero na consulta, non? A veces entendo que pode darse unha situación na que por calquera motivo a vítima queira facer esa confidencia directamente e outras veces que un pouco máis pois, por indagar a partir de determinados sinais sospeitosos, sexan físicos ou psíquicos. Sí, hai, bueno, varios sinais e signos, tanto físicos como psíquicos que comentabas antes. Físicos, pois moitas veces son traumatismos, golpes, dor crónico, síntomas gastrointestinais, mareos, e de síntomas psíquicos a maioría son ansiedades, depresións, insomnio, incluso intentos de suicidio. Nós temos un protocolo que, bueno, pon diferentes escalas, incluso 3 escalas, e tens que facer unha persona que sospeitas ou que confesa que é vítima de violencia de xénero, polo tanto, bueno, son pouco aplicables á realidade. E sí, creo que non é o caso máis frecuente que unha persona confese directamente que é iso.
é moi importante para nós, que non temos moito tempo na consulta, saber exactamente que é o que hai que facer nese caso. Si quere tirar para diante, quere denunciar, que teño que facer, a quen teño que chamar. Si non quere que se quede na consulta, que é o que teño que facer. Teño obriga de comentalo, non teño obriga de comentalo. Hai moitas dúbidas que se xeren e que non está claro ou que eu personalmente non teño claro que facer. E eu penso que nós tiñamos que tener eso claramente estipulado nos protocolos, que sí, a detección está moi ben, pero despois de detectalo, que fago? E despois outra cosa moi importante que tamén o dixo antes Soledad é que, claro, unha muller non se vai abrir cun médico na consulta se cada vez que vai entrar na consulta hai un distinto. Entonces, é moi importante en todas as especialidades, pero en atención primaria máis todavía, que sempre este o mismo médico ou a mesma médica para que pouco a pouco podas ir indagando que hoxe foi unha suposta queda polas escaleiras, mañán é un golpe na bañera, pero mellor hai algo máis detrás diso. E aínda que cada consulta queda escrita na historia clínica, non é o mesmo que ti teñes que repasar cada vez que vai á consulta a historia entera dun paciente, que saibas que xa o coñeces, que hai 3 semanas que viu por isto, que sabes quen é o home, que sabes quen son os fillos, que podes indagar por outros lados, que sabes onde é a vila, que che poden vir comentarios, que é completamente diferente. E eu creo que eso, nunha localidade rural como esta, pois o mellor é un plus que nas cidades non se teñen, porque o mellor a xente non está tan pendiente un da outra. E para eso o fundamental que temos que ter os médicos de familia é tempo para os nosos pacientes e longitudinalidade para o seu seguimento. Senón, a mitad váisenos polo camiño. E si o golpe é importante tratalo, pero o que hai detrás pode ser máis importante todavía e se nos pode escapar. Por suposto. Dende as consultas de atención primaria e sobre todo nos casos de concellos pequenos como Muxía, sabedes con claridade a onde poder remitir a víctima e ter un contacto directo, digamos, co seguinte elo da cadea, o sea, que faga pois eso, o proceso menos traumático. Eu creo que é importante volver a resaltar o que nos comentaba Soledad de ter elas outra vez que facer non este volcado tan complicado que parece que solo aumenta a desprotección, non? Un pouco o desamparo, volver outra vez a sentirse no... Sí, dice que é unha revictimización, non? Se cada vez que a mandas a un servicio ten que volver a contar co que a maioría da xente lle costa abrirse, non? E decir, e xa que o conseguiu unha vez con unha persona e lle dou esa confianza, ao final que, no, pero mira, para as axudas económicas tes que ir a este outro lado, para a denuncia tes que ir a este outro, para a denuncia médica este outro. Entón, en cada un deles contar, pois é moi doloroso. Moitas veces algunhas, eso, eu creo que terminan abandonando os servicios porque non saben como, síntense como que están desamparadas, como que intentaron salir dunha situación mala e meteronse noutra na que non atopan axuda por ningún lado. Eso temos que evitalo por todos os medios. Eu penso que, Raquel, cando lles chegan ali sí que teñen un protocolo, non, para derivación. Eu, por exemplo, cando estaban aquí en Muxía non tiña dúbidas, que tiña a Isabel aí ao outro lado da liña, que se tiña calquer cousa podía chamar. Agora, por exemplo, que traballo en Pontedeume, no meu propio centro de saúde hai unha traballadora social un piso máis arriba. Problema, eu traballo de tarde, a traballadora social traballa de mañán. Que pasa se me encontro cunha muller que me di que é maltratada ás 5 da tarde ou ás 8 da tarde? Complicado. Ese outro tema que falábamos cando nos puxemos en común e preparamos esta charla, non? Que pasa se non coinciden os horarios? Que pasa se é o día de Nadal? Que pasa se é un domingo? Cambia a cousa. E, claro, isto non debería ser así, evidentemente. Claro, o comentábamos, como di Raquel, e o que comentaba tamén Soledad, que nesta zona, na comarca, pois os profesionais suelen ir de paso.
Entón, claro, hai forzas e corpos de seguridade, guardias civís que cambian, na atención sanitaria están cambiando constantemente, no ámbito judicial pasa exactamente o mesmo. Entón, sería unha boa práctica, o comentábamos, verdad, Raquel, que se presentasen tan pronto se incorporasen aos seus postos de traballo a toda a rede de asistencia ás víctimas. Sería unha boa práctica, non? Na nosa zona, polo menos. Eu entendo que o que vos demandades é que pasa de ser unha boa práctica máis ou menos voluntaria, non? A que, digamos, que este regulamentada de alguna maneira dentro dun protocolo oficial e que haxa unha obriga, non? De cumprir e de incorporarse a esa rede. E estou entendendo tamén que aquí en Muxía, pues igual tomando Muxía como, bueno, pues como un exemplo, un referente do que pode ser Galicia, non? Pues de entornos rurais, aillados, nos que se traballa un pouco a nivel local ou comarcal, non? Pois existe, pues como comentaba Raquel, a parte positiva de que a xente se coñece, a detección igual é un pouquiño máis fácil que nunha cidade, pero tamén a parte negativa de que é unha zona de paso para profesionais, non que esa é a parte negativa que hoxe nos ocupa aquí porque é o que dificulta o feito de traballar en rede. Entón, bueno, pola vosa parte, chegados a este punto que eu creo que máis ou menos conseguimos percibir con claridade grazas ás vosas exposicións que sucede no vosso día a día e cales son os atrancos, pois cales son as propostas de mellora que vos gustaría comentar, que trasladaríades a quen teña a oportunidade de implementalas. Bueno, yo creo que estamos de acordo as tres de que, e xa o avanzaba Soledad, que a formación especializada é fundamental. Pero non solamente a formación especializada, sino o enfoque con perspectiva de xénero en cada unha das intervencións, non? Eso é fundamental. E é moi importante tamén diferenciar entre a formación especializada e a experiencia, non? Entendendo por experiencia a capacidade de pôr en práctica os coñecementos adquiridos, non? Porque se non hai coñecementos, non? A experiencia non necesariamente ten por que permitir entender a violencia de xénero, non? E polo contrario, pode incluso acentuar os prexuicios, non? E entramos xa en que esos prexuicios e esos estereotipos, non? Que suelen ser obstáculos dentro da atención, da intervención con vítimas de violencia de xénero, non? Sobre todo cando os comportamentos que se presumen das vítimas non son os que o profesional espera, non? Por exemplo, cando unha vítima fai moitas preguntas sobre os seus dereitos ou mantense serena ou con unha actitude que o profesional non espera, esa actitude da vítima. Isto fai sospeitar a moitos profesionais que non teñen formación, dubidan sobre se é verdade ou non é verdade, non? A veracidade, vamos, da vivencia que está contando a vítima, non? Outra mellora que eu proporía sería a avaliación dos servicios, non? E o que falábamos antes, sobre todo, avaliar os servicios e facer un seguimento dos casos, non? Non con derivar se acabou o caso, non? É necesario facer un seguimento, non? E o que comentaba ao principio, non? Impulsar ese cambio social, esa transformación social, non? E eu penso que pasa por máis apoio e máis preocupación social, non? Hai que implicar, hai que partir de que estamos falando dun problema social, non? E que todos e todas somos responsables, non? E esa responsabilidade ten que ser compartida.
non? E é certo que decía Soledad de que vivimos no rural e que a veces o acceso aos recursos e os servicios pois é máis difícil, non, o acceso, pero sí que é certo que hai que ver o lado positivo do entorno rural, non? E a veces esa vixianza social da que se queixan as vítimas pode revertir a favor de elas na súa protección, non? Polo tanto, que a mensaxe que o traballo en rede creo que é moi positivo para unha intervención interdisciplinar e integral para as vítimas. Eu, ao fío do que di Isabel, sí que creo que igual unha maneira de mellorar as mesas de coordinación interinstitucional é que sumemos a esas mesas non institucións, sino organizacións sociais que forman parte do tecido en rede das zonas nas que nos atopamos, das zonas rurais, e que estamos se cadra deixando de lado porque non son institucionalizadas. Por exemplo, dentro da mesa de coordinación están as forzas e corpos de seguridade, a policía local, están os centros médicos, sanitarios, e olvidámonos de pois se cadra organizacións veciñales que teñen moito que aportar, os centros educativos que a través dos menores tamén temos moita información ou a veces son as detección dos casos veñen a través da orientación dos centros educativos, que se ocurreseme o cura, que hai zonas nas que ten moito peso e hai moita xente a que conoce. Eu creo que nas mesas teríamos que meter moito máis alá, moito máis tecido social. É interesante iso que comentabas porque a semana pasada as convidadas na palestra de Rianxo cando tratábamos o tema da violencia que se exerce contra mulleres maiores, que é algo bastante invisibilizado, pois resulta que o cura efectivamente pode ser unha peza chave, non, na detección, porque moitas veces saben eles máis que calquera outra persoa. Entonces, xusto iso é a seguinte pregunta para vos, que é como vedes o funcionamento das mesas locais de coordinación. Un pouco que comentábamos, que son útiles, que nos permitiron estes contactos, pero que necesitase que funcionen máis asilmente, e para iso necesitamos tempo e necesitamos recursos, porque se puseron en marcha, pero realmente se non hai unha aportación económica para a coordinación, se non hai espazos, se non hai momentos, é difícil que teñan un funcionamento fluido, non? Entonces, pois bueno, necesitábamos darlle unha volta e facer que foran elementos máis dinámicos, máis do día a día. Están un pouco nos papéis, máis que no día a día. E de todos os elos da cadea, a quen botades máis en falta? Quer dicir que estamos falando de corpos de seguridade, estamos falando de un sistema judicial, estamos falando tamén do... Eu a xudicatura, sin duda. É moi difícil. Sí, nas nosas mesas locais de coordinación, no impulso desas mesas, sí, quizás o ámbito judicial, sí. A nosa experiencia, por a nosa experiencia. Nin están nin se lles espera ou cal é a situación? O sea, que podedes necesitar ou requerir vos delas e que non tedes? Non participaron nas mesa local de coordinación, pero sí hai boa comunicación entre o xulgado de Corcubión e o Concello e o CIN. Hai moi boa comunicación, pero non participan, polo menos aquí non participaron na mesa local de coordinación, nos talleres de impulso a esa mesa non participaron. Penso que é unha cuestión de tempo tamén, porque eles levan moitísimos, aparte dos casos de familia, de violencia de xénero, aquí non temos un xulgado especializado en violencia, entón vai todo misturado e non sei hasta que punto poden ter tempo para vir. Sí que é verdad que cando os chamamos directamente, que conseguimos falar con eles e hai unha comunicación fluida, pero, non sei tamén, igual necesitaríamos que se deran máis conta da importancia dos CINs e do noso traballo
Eu boto de menos que os informes que nos emitimos sexan máis vinculantes e que teñan en conta que nós somos o primeiro contacto cas vítimas. A veces fanse ou solicitan peritaces para os xuicios que son de fora, que son de atender as persoas e as familias e as mulleres vítimas durante unhas horas e facerlle unha consulta, pero que nos cas vítimas traballamos día a día durante meses, forman parte, o sea, as nosas usuarias son non sei se son familia, pero elas contan con nós e non sabemos como apoialas en cada momento, non? Entón, bueno, pareceme que non teñen un coñecemento aceitado ou non contan con nós o suficiente para ese tipo de resolucións judiciais, para ternos en conta. E as propias vítimas verbalizan estas queixas, o sea, bueno, pues ter que andar pasando de un servizo a outro sin máis coordinación, sin máis seguimento, sin máis amparo. Sí, incluso tamén co tema dos suizos e tal, moitas veces veñen e necesitan falar ca abogada, que é Isabel, para que lle explique o que lle dixo o abogado, ou a abogada delas, non? Sí, que lle traduza. E o suiz que me dixo? Sí, creo que o acompañamento en todo o proceso é o que máis botan de menos, non? E sobre todo en todo o proceso judicial se sinten moi solas, ou polo menos é o que transmiten, o que nos transmiten, vamos, a nos no CIENSI. E a veces incluso acusadas, non? A veces veñen despois dos suizos dicindo que se sentiron peor ou máis maltratadas que cando iban ali para que lles axudaran e que para que alguén decidira como solucionar o que lles estaba pasando. Tamén nos sentimos impotentes cando volven dicindo, pois fun a unha entrevista co perito e sentime como culpabilizada e, bueno, sí que son situacións moi frías, non sei, nós tamén temos ido declarar xuicios e son situacións frías, duras, que te sintes, aínda que seas testigo, como un pouco intimidada. Claro. Volvemos outra vez ao que falábamos antes, no? Que é importante o enfoque, a perspectiva de xénero na intervención coa víctima, non? E a formación non especializada dos distintos intervintes, non? Na atención é fundamental. E a quen elevades vos esta queixa? Quero dicir, se agora vos plantexan que podedes efectivamente tomar a iniciativa e intentar resolver isto, como o organizaríades? Ao vosso entender, cal sería un sistema ideal e plausible para organizar isto de mellor xeito? Eu creo que as mesas de coordinación institucional, a parte da voluntariedade das persoas que forman parte das institucións, pois igual terían que ter un carácter máis de obligatoriedade e que todos formaran parte. E eu teño, bueno, xa que estamos aquí en petit comité, non nos escoita ninguén, eu teño queixa da xudicatura. Pareceme que o traballo dos xuíces é fundamental e a veces temos sentencias que nos deixan moi desamparadas e que non se entenden. Entonces, se as leis son iguais, porque diferentes xuíces e xuizas as interpretan de diferente maneira, entonces eu necesito que se formen, que nos escoiten e que entendan un pouco o que está pasando. Non poden deixarnos desamparadas. Eu creo que se resaltase, non? Ou chegase os beneficios do traballo en rede, por exemplo, a todos os intervintes, e creo, porque o falábamos nos antes de, bueno, preparando esta palestra, que para min, por lo menos no meu traballo, supón un apoio mutuo, non? Na angustia que a veces se sinte, e na incertidumbre que se sinte,
porque son casos moi complicados, non? E moi graves, dos que estamos falando, e a asistencia en casos de violencia, para min traballar en rede supón un apoio enorme nesa angustia, non? E que estou segurísima que moitas compañeras e moitos compañeiros que nos escoitan seguro que sinten o mesmo. En algún momento da súa profesión sentiron esa angustia a hora de intervir cunha víctima de violencia de xénero. Para min é fundamental o que está dicindo Isabel ahora. E eu lle facía un símil de dicir, non é o mismo que entre un paciente na consulta que estivo 15 días hospitalizado, que eu xa me lín o informe de alta, xa sei que porque ingresou, xa sei que probas lle fixeron, xa sei o diagnóstico, sei o tratamento que lle mandaron, as revisións que ten que ter, que cando entra xa sei o que é e vou ao grano, vou directamente a preguntarlle as cousas que necesito saber a maiores, como se facendo símil cunha vítima de violencia de xénero, xa sei o que lle pasou, xa sei polo que está pasando, xa sei o proceso no que está, xa sei porque xa mo comentou algún profesional co que contactou antes, que entre e me teña que contar outra vez revictimizando todo o proceso. É dicir, o traballo en rede nos facilita, nos dá unha maior calidade asistencial. E o que tamén nos importa moito, falando xa exclusivamente profesional, é que nos aforra tempo, ademais. É unha inversión traballar en rede, porque nos aporta moitísima máis información de cara a nós como profesionales e de cara ao servicio que podemos prestar. Pois, como ben dís, collendo como referencia a maneira en a que se traballa, pois, por exemplo, na atención médica, non? E replicando iso, e nos tempos que corren, co desenvolvemento tecnolóxico, non? Que o temos aquí encima todo o día, aínda se fai menos entendible pois que non exista, ao mellor, pois, ese sitio, non, esa rede xa non só humana, que é necesaria, pero en ausencia da rede humana, ou precisamente para, de alguna maneira, corrixir, equilibrar ou paliar os cambios que comentabades antes, os cambios continuos que hai de profesionais, como agora, pois que Raquel xa non está aquí, que iso todo quede recollido, non? Nun expediente, ao que todos os eslabóns teñen acceso e que poden preparar e recibir a esa víctima cando chega con un mínimo coñecemento previo para atendela mellor e efectivamente, como apuntaba Raquel, pois a atención é moito máis eficaz e se aforra tempo, non? Entón, bueno, pois é unha gran idea. Eso ten un problema grave, que é o de protección de datos. Nós non podemos moitas veces, incluso entre a Guardia Civil e nos e Policía Local, nós non podemos transferirnos datos. Entón non temos incluso pouca información respecto a quen está con a orden de protección ou quen é vítima se non veu o noso servicio porque foi directamente ao xulgado da Guardia Civil. Parece mentira, parece que todo eso que comentas de que se podría organizar así sería moito máis fácil e moito mellor para a vítima, pero por protección de datos é imposible facelo. O que pasa que tamén parece complicado de entender, non? Que non se lle facilite esa información precisamente a profesionais que están aí para axudalas. Entón, pois igual ese tamén é outro hándicap para resolver, porque a lei de protección de datos ten sentido cando ten sentido e ao mellor aquí nos falta algún tipo de excepción ou tratamento diferente, non? É outra idea para chegar. Bueno, estamos chegando aí un poquinho xa ao final do noso tempo por hoxe. Non sei se aínda queredes facer algunha chega que se nos quedase por aí no tinteiro. Pois eu quería dar outro recado. Por favor. En vez de para a xudicatura vamos para os políticos. A ver, para que non existira isto, para que non tuveramos que falar desto, entendemos que a parte das penas e das sentencias e de paliar as situacións que xa se produciron, a única maneira de que deixen de producirse é que melloremos a educación das nosas nenas e nenos, non? E parece que todo o mundo está de acordo nesto,
Parece que as leis de igualdade, todas as leis que se promulgan están de acordo en eso. Todo o mundo di que o fundamental é a educación, que non podemos seguir educando no patriarcado e no machismo e no de os homes son así, porque son así, e as rapazas teñen outro tipo de estereotipos que teñen que cumplir, pero despois faise moi pouco respecto a eso. Ti cando fixeches a miña presentación dicías que traballaba en temas de afectividade e sexualidade, e estamos vendo que os coñecementos que ten a xuventude de sexualidade actualmente veñen dados a través de internet e da pornografía, e iso leva a que moitas dos abusos e dos acosos e das violacións e dos maltratos sexuais a mulleres veñan deste tipo de educación que reciben as nosas nenas e nenos, pero o único que se promove dentro de educación é que vai alguén do CIN ou alguén contratado externamente a dar unha charla unha vez en terceiro ou un cuarto da ESO, e con eso vamos a cumplirse a programación en educación e afectividade sexual. E cando non cadra que pais e nais, que tamén acontece, se negan, non? Porque isto me acontece, claro. Exacto, entonces, mentras non fagamos que ese é algo transversal na educación, que traballemos igualdade, prevención de violencia de xénero destes centros educativos, vai ser difícil que solucionemos e erradiquemos esta terrible injusticia social, porque ao final é unha cuestión de justicia social, que as mulleres podamos vivir sin medo, básicamente. Por iso eu dicía ao principio que me parecía tan importante, porque, bueno, hai moitas cousas que resolver, hoxe quedou-nos moi claro, pero de cara ao futuro a única esperanza é precisamente esa, a que comentaba Soledad. Pois estamos aquí xa, agora sí, chegando ao final, entón, bueno, pois creo que sí, que eu estou convencida de que sí, de que entendemos moito mellor a necesidade do traballo en rede, bueno, os escollos que vostedes que salvar cada día, sabemos que é unha cuestión de vontade, pero que sí, non son escollos insalvables, terían solución se encontramos esa vontade. E, bueno, pues, quero agradecer a Isabel, a Raquel e a Soledad abrirnos esta xanela para poder ollar un pouquiño e imaginarnos cales son eses casos que encontran no día a día. Teño que decir que, ademais, agradezo que me parece que as tres nos achegastes moitos datos con moita claridade e con pouco sensacionalismo, non entramos, non, que se agradece tamén en estas palestras, non ter que diseccionar ningún caso concreto, e que o importante aquí é ollar para as vítimas non unha a unha, en este caso, no vosso día a día sí, pero desde aquí, con esa perspectiva que temos hoxe, é ollalas como un conxunto, como unha sociedade que ten un grave problema que resolver, bueno, e que hai todavía moito traballo por facer para concienciar, non? E para que xudicatura, educación, políticos, políticas, todos nos damos conta en xeral de que bueno, pues, fan falta recursos de todo tipo, pues, económicos, de tempo, para axudar a detectar, a previr, a derivar ou a seguir cada caso pois coa atención que merece, e bueno, sobre todo seguir esa loita, como comentaba Soledad, por construir espazos, vilas, cidades libres das violencias machistas. Nada, xa sen máis, de novo as grazas a todas e a todos por acompañarnos unha tarde máis, que vai ser a última, polo menos dentro desta campaña, dentro deste ano. Creo que estamos razonablemente satisfeitas con estas 3 palestras da campaña de fronte,
coas que eu creo que descubrimos e abrimos os ollos a realidades quizáis non tan comentadas, non social e mediáticamente dentro dos distintos aspectos da violencia de xénero, como son a violencia vicaria, a violencia contra as mulleres maiores e hoxe aquí a importancia e a necesidade do traballo en rede. Boa tarde.